Sí, que non. Bueno, pues venga. Manifesto da Liberdade. A Liga Cética Galaica, despois de 15 anos de traballos, facemos público o resumo do noso ideario aportando unha evolución consecuente cara ao noso futuro inmediato, conforme o legado histórico dos nosos devanceiros, no cal autodefínese como povos rebeldes, solidarios, hospitalarios e insumisos ante calquer forma de explotación, sumisión, extorsión, dominación e aldrase. Creemos convinte crear condicións propicias cara á evolución do movimento céltico, o cal antóllasenos rotundamente social, solidario, transformador, etc., creando así unha forza de grande influencia coa que afrontar o futuro inmediato. A Liga Cética Galaica sempre se identificou con o galeguismo. Actualmente, os movimentos de emancipación a nivel mundial atópanse nunha fase de evolución das reivindicaciones meramente identitarias cara ao soberanismo. Concepto aberto e aglutinador de todas aquelas reivindicacións históricas. Xa que logo, a Liga Cética Galaica, como movimento social, asume e súmase a este novo reto propio dos territorios do ámbito global nos que existe un carácter diferencial, o cal é secularmente negado ou combatido polo imperialismo. Recollendo todo o anteriormente exposto, a Liga Cética Galaica defínese contrario aos movimentos fascistas, nazis e totalitarios, implicándose a vez en todos os movimentos de liberación social existentes no mundo.